Teño un ano e poucos días. Escoito as persoas que viven nesta casa e aprendo cousas todos os días. Mamá ten outro nome, que é Laura, e, cando mamá chama por Tomás, sei que ese é papá. De vez en cando veñen outras persoas á casa. As que teñen enrugas nos ollos e sempre están rindo son avó e avoa. Tamén está Rula, que é pequeniña e vive dentro dunha gaiola. Sei que estou nunha idade complicada, porque o día menos pensado teño que comezar a falar, que é algo que non se fai todos os días. Falar facilita moito as cousas. Cando saiba falar, por fin, van saber que se choro de noite non sempre é porque teña sede ou me doi a barriga, senón porque ás veces soño cousas raras, que non entendo. As cousas que non entendo son moitas, aínda que hai unha que me preocupa especialmente. Nesta casa falan dunha forma moi estraña. A mamá, a papá e os avós cando están comendo, por exemplo, escóitolles palabras como sopa, pásame o pan, un pouco de sal ou biscoito. Eu poño o oído, escoito e vou aprendendo. Rula é unha persoa diferente. Fala dunha maneira que se chama cantar ou asubiar, que llo escoita mamá. Que ben canta Rula, ou asubía un pouquiño, Ruliña. Antes, cando estaba soa, ás veces intentaba falar como Rula, pero nunca sabía o que quería dicir. Como a Rula só sei dicir. Aínda que ese non é o problema, porque realmente ninguén fala como a Rula nesta casa. Mamá dille de cando en vez cousas lindas. A ver, bonitiña, aquí che traio o alpiste, mais dillo como fala mamá, sen palabras nin ruidos raros. O problema é que de escoitar falar a mamá, papá e os avós, eu xa sei polo menos 100 palabras como peido, pis, a nena ten fame, xa é de noite, esta nena é moi tranquila e moi lista, vai chover, e cousas así. Eu escoito e gardo esas palabras para min e repítoas por dentro. Hai moitas palabras que escoito que aínda non comprendo como quilómetro, enciclopedia ou empanada de xouvas. O problema que teño é que, por exemplo, mamá cando fala de min con papá di: a nena está esperta, e de repente vén onda mí e dime: ai, meniña, que ya despertou, ya despertaste, Clara? E eu sei que Clara son eu, mais aínda non sei por que me chama meniña, se eu son a súa nena. Papá fai o mesmo, está falando coa avoa e di: a nena debe ter fame, e vén e dime: Clara, cosita, tienes hambre? E eu abro moito os ollos, intentando comprender que pasa por aí, por aquí. É unha situación estraña, que se repite continuamente. Entre eles non, mais comigo cambian de forma de falar. E agora estou nun dilema, porque penso que están esperando a que eu me poña a falar un día destes. Eu xa sei dicir mamá, en segredo. Mamá. Dígoo cando estou soa, porque quero practicar e teño medo de que cando o vaia dicir por primeira vez me saia mal. Mais o meu dilema é que non sei se botar a falar como falan meus pais cando falan entre eles e con meus avós ou se poñerme a falar desa outra maneira en que me falan a min. Rula polo menos sempre fala igual. Eu é que aos meus pais non os acabo de entender. De momento vou esperar un pouco, a ver se se aclaran, aínda que, se non queren que falen coma eles, as súas razóns terán, digo eu.